Amigos e amigas, nos atopamos nas terras abulenses da provincia de Ávila. Isto non é unha introducción, pero ao final aquí co amiguiño decidimos facerlle unha. Vamos a visitar restos do pobo Betón, tres dos seus castros máis simbólicos que foron as Cogotas, o famoso castro de Ulaca, que ao mesmo tempo tipo un santuario, e os da Mesa de Miranda, e ao mesmo tempo os papás destes berracos. Este, por exemplo, se deu do castro das Cogotas, se atopa na poboación de Mingurría, que agora saliu Mingurría. Estamos xunto á capela de San Cristóbal e aquí foi desde as Cogotas, que está próximo, trasladado aquí. O mesmo pasa no resto de castros que vamos a visitar, onde os berracos foron trasladados, pero os seus papás, é dicir, os gigantes, os grandes, que son pequenís lao deles, se atopan no lugar de Guisande, no paso de Guisande, famosos touros de Guisande, que tamén visitaremos. E con iso, unha pequena introducción, me quedo aquí co bebé touriño, o berraco, que non sabe, hasta será mestura os dous, símbolo do pobo Betón, que veremos e conoceremos un pouco máis, hasta compraremos cos seus primos e irmáns, os galaico. Así que, empeza a aventura, vamos alá! Nos atopamos hoxe nun pequeno viaxiño a terras abulenses, estamos na provincia de Ávila e estamos visitando castros do que era o antigo pobo Betón, o famoso pobo que esculpía os touros, os berracos de pedra, como os de Guisande os puña pois nos seus castros ou nas súas fronteiras. Ahora mesmo nos atopamos no primer castro que estamos visitando, que é o da Mesa de Miranda. Este castro está cerca da cidade de Ávila, nunha radio máis ou menos de 25 km temos tres castros de grandes dimensións, que este, o das Cogotas e o famoso castro de Ulaca. É dicir, que solamente aquí viviría un clan ou unha tribu que tiña tres castros, como as antigas polis gregas, non? Como cidades-estado dentro do que era o clan, que estaban, bueno, pues aquí nesta zona do centro da provincia de Ávila. Este castro ten tres recintos, este era o recinto principal e máis antigo, dunhas 10 hectáreas, máis ou menos, que é onde viviu a primeira población. É un castro totalmente prerromano, se cree que aquí, no século V a.C., é dicir, na segunda idade do ferro, xa estaba habitado esta parte de aquí, e cando chegan os romanos en torno a 1 a.C., en torno a 130, 33, 35 a.C., pois se habita, é dicir, este castro pois vai ao seguinte paulatinamente, non perde a súa importancia e se vai abandonando. Esta zona de aquí, que era este primer núcleo, está moi defendido por murallas, é dicir, un castro que está elevado pero sobre a contorna, pero non moito. Por aquel lado sí que dá hacia unha devesa profunda e ten casi unha defensa natural formidable, pero por este lado vemos que tiña casi unha triple liña de muralla, con fosos, e daqui non se ven, pero temos alá unha zona toda de pedras fincadas, é dicir, de defensa de pedras fincadas como aparece na nosa terra galaica, pois en Seceda ou San Millán, non? Parece que é unha influencia que dentro do mundo, é dicir, pré-román, non? Ou xa, bueno, San Millán xa ten a dúda, non? Pero que non era exclusivamente a terra galaica, senón que parece que era máis exclusivo hasta que daqui que dali, porque aparece máis castros aquí. Despois ampliou un segundo recinto que é este de aquí, que en este recinto se dice que deste castro que é un dos primeiros polígonos industriais coñecidos de Europa, non? Por qué? Porque isto era como un antecastro que en principio non parece que tuviera casi símbolos de zona habitacional onde vivía a xente. Seguramente si estaba vinculado como os antecastros galaicos, tal vez o gando, que onde guardaban, pero cando se fai isto parece que toda a artesanía, todos os gremios daquela, de cerámica, pedreiros e máis, se pasan para aquí. Entón, claro, se fai como unha pequena factoría, non, diferentes gremios do castro aquí, que dá lugar como un polígono industrial. Tamén decir que aí dentro a vivenda, a diferencia dos nosos castros, era cadrado rectangular, é dicir, tipo os galos da Galia. O interior meseteño da Península Ibérica pois lle pasa o mesmo. Nós temos unha arquitectura prerrománica que tira circular e aquí pois tira máis ben o cadrado rectangular. E despois tamén desta segunda onde se fai un tercer núcleo, xusto antes da chegada dos romanos, que é unha última muralla que dá a periferia, que se nota que é máis moderna, que non sabe moi ben a súa función realmente. Tal vez cando chegan os romanos, isto é unha hipótese miña, chegan aquí refuxiados de outros lados e hai que darlle un lugar, entón ten que ampliarse a zona do castro e se fai pois unha zona para, como dices, para os refuxiados, non? Que hoxe en día, pois, como estamos vendo, parecido en Siria, non? Por desgraza. Pois pode ser esta hipótese miña de que fora algo así, porque ten unha zona baleira que se amplía a última hora, así un pouco a correr, parece a arquitectura, porque a muralla non é así para nada. Son grandes cachotes, que se verán en fotos, rellenadas con pequenos por arriba, é dicir, algo que se fai moi a correr. E despois, tamén a parte fora do poblado, aquí temos algo que na nosa zona non parece que non aparece polo menos, que ten unha gran necrópole. É dicir, ten unha zona que ten como unhas pedras fincadas, pedrasitas, como lle chaman aquí, parecidos aos nosos menires tamén, pero máis modernos,
e ao redor deles, pois, é unha zona, unha necrópolis, un cemiterio. Aquí eles queimaban os cadáveres, é dicir, como na Terra Galaica incinerábalos, pois despois os metían en recipientes de barro, e eses recipientes eran depositados nesa necrópolis. Se atoparon máis de 2000, é dicir, que o castro tuvo que ter unha población bastante grande para ter, cando menos atopadas, máis de 2000 restos desas necrópolis. E logo destaca que as pedrasitas, ao parecer, están orientadas ca constelación de Orión, algo que tamén é curioso, non? Que, é dicir, non o puñan por poñer, todo tiña un significado, todo estaba orientado hacia un lado. En este caso, a constelación de Orión, que isto habrá que estudiarlo un pouco mellor, a ver que máis povos tiñan esta orientación, non, hacia Orión. Porque, por exemplo, eles, os betóns e os galaicos, non, pois se pode decir que somos primos irmán, non? Povos prerromanos con unha cultura céltica, decir, primos irmáns. Temos as diferencias, pero moi unidos. A ver se hai, bueno, similitud en este caso. E tamén, xa por último, aquí tamén aparecen berracos. Había aquí exposto un anaco de un que se atopou no pueblo de Chamartí, que o que está máis cerca, pois na praza principal, que xa enseñámoslo en fotos, hai berracos. E, bueno, con isto, pois, un pequeno resumen do que vimos en este primer castro, o castro da mesa de Miranda, non? Porque a zona é como unha mesa xeográfica. E, bon, pois seguimos andando aos seguintes castros betóns. Un saudiño e seguimos en marcha.